O Concello de Valga ten unha nova cita na súa programación de festas culturais. O Lagoa Fest no Camiño, un festival que busca animar a veciñanza de Valga cunha programación que inclúe música, arte, actividades para nenos e nenas e xantares populares. O evento terá lugar a fin de semana do 11 e 12 de xuño nunha zona privilexiada como é a contorna do Lago Mina Mercedes, poñendo tamén en valor este espazo natural. Que, bueno, o entorno xa di todo, non? Millor sitio imposible, un entorno natural do que estamos, pois, completamente orgullosos, xa que se vai dar unha nova modalidade que vai ser este primeiro festival de tardeo, de noite, para a xuventú, e o cal, pois eso, que queda todo o mundo invitado a participar nesta Lagoa Fest. A programación é moi variada para dar cabida a todos os públicos. O espazo natural dividirase en dúas zonas. Nunha delas haberá atraccións, xogos para nenos e nenas, a actuación do Mago David Maestro, merenda gratuita para os máis pequenos, exhibicións e xantar popular. Actividades desde os máis pequeniños, vamos a ter atraccións, vamos a organizar xogos, vamos típicos pintacaras, cousiñas así, hasta exposicións, porque vai haber unha exhibición do equipo de karate de Valga, vamos a colaborar tamén co Cordeiro porque teñen un torneo, un pouquiño de todo. En outra das zonas, só sábado, haberá un festival musical con artistas como Grove Amigos e Traffic House, e outros emerxentes como Carlos López e Gears Gang. E ali pois vai estar Grove Amigos, vai estar Traffic House, tamén vamos a ter actuacións de Xia Rodríguez, un pouquiño artistas que estén máis emerxentes, non? Que están empezando ca súa carreira para que poidan tamén ter un espazo no panorama musical. A entrada á zona popular será gratuita, pero pedirase unha pequena aportación simbólica para axudar a asociación Art for Dent, entidade que loita contra a enfermidade rara de Dent. A ver, realmente despois de la época que hemos vivido complicada, poder ver la luz en festivales como estos, donde hay mucha gente, donde toda la gente pueda conocer nuestro problema, para nosotros es súper importante. Y además, siendo una asociación pues muy joven. A asociación tamén estará presente no festival para informar sobre a enfermidade de Dent e para que quen queira colaborar con eles o poida facer. O festival musical, pola súa parte, terá un custo de 10 euros e as entradas están disponibles a través do móvil, da web e das redes sociais de Lusco Fusco, así como noutros puntos de Valga.